Seguimos adiante en esta programación local, en este Bienvenidos al Norte edición Santiago de Compostela, despois da estrea que fixemos entre as 8 e as 10 da mañá. Estamos moi contentos, moi felices, agora comunicándonos vía WhatsApp desa estrea para todo o norte, cerca de 6 millóns de ointes potenciais en conexión con toda a rede de Radio Líder no noroeste. Que maravilla. E agora centrándonos na programación local de Santiago de Compostela, xa hai unha das ideas que temos, achegar aos nosos ointes que sucede máis preto de vostedes. E para falar dende a perspectiva do Partido Popular, de como vai a vida na capital galega, está hoxe con nós novamente neste estudio Borja Verea, que é o presidente do Partido Popular en Santiago. Borja, moi bo día. Bo día. Como comeza o ano 2025 para Borja Verea? Bueno, para Borja Verea e para a cidade, con poucos cambios, non? A noticia que coñecemos hoxe dos orzamentos, por exemplo, pois non deixa de ser unha réplica do que pasou fai un ano, non? E que non, bueno, pois que temos desde un punto de vista político a cidade nesa inercia entre Partido Socialista, BNG, Compostela Aberta, BNG e Partido Socialista, e bueno, pois volve a replicarse, nos imos a seguir na mesma liña. Creo, e ademais neso intento insistir todos os días o meu equipo, que o noso obxectivo é facer unha oposición construtiva e unha oposición xenerosa, no sentido de que a nosa principal meta son os intereses da cidade, non? Mais alá dos colores dos partidos políticos. Bueno, pois nesa misión estamos, en esa misión empezamos este 2025 con todas as alertas postas, porque non vemos ningún cambio, e a nova de hoxe pois é o mellor exemplo. A verdade é que se repite un pouco, é certo, o vivido hai un ano, parece ser que hoxe xa chegou a un acordo que se vai materializar con esa asignatura no Pazo de Raxoi ás 11:30 entre BNG, Compostela Aberta e o Partido Socialista, este último que exixía unha serie de medidas, algunhas vinculadas á vivenda e demais, que parece ser que tiveron a inclusión nos propios orzamentos e van sair para adiante. O que sí pode mudar un pouco é o participante do Partido Socialista, o integrante do Partido Socialista que forma parte da foto. O ano pasado, o presidente da agrupación local, Aitor Bouza, e este ano, Gonzalo Muiños. Sí, está en esa crisis interna o Partido Socialista, pero que lle interesa a cidade máis alá das liortas internas de cada partido, pois son os efectos destes acordos e destes grandes titulares, non? Aquí xa temos un test real, que foi o ano 24. No ano 24 xa houbo orzamentos. Coa mesma foto, como ben dís, cambiando o líder do Partido Socialista, pero, bueno, Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta fixeron a mesma foto. Eu pregúntolle aos ointes de Radio Líder, non? En que notaron nese ano 24 eses orzamentos que encheron todas as portadas durante 2 ou 3 días? En nada. Faríase moi difícil que un ointe de Radio Líder pois sacara 2 ou 3 medidas que dixeran que gran avance tivo a cidade gracias a estes orzamentos que se aprobaron o ano pasado. E tristemente todo parece indicar que vamos ao mesmo. E claro, isto xa non é unha predicción, porque xa temos, como digo, un test que foi o ano 24, onde a cidade non é que non avanzara, porque cando nada cambia, pois a efectos políticos é que as cousas van a peor. Ben é certo que os que vivimos en Santiago de Compostela vemos que se necesita un cambio en moitísimos aspectos. Os orzamentos, precisamente, se fan e se traballan e saen adiante para con eses cartos mellorar a calidade de vida dos composteláns e de toda a xente que reside aquí, que decide residir aquí e que pode residir aquí, que topa un aluguer e demais. Que necesidades ten os ollos do Partido Popular de urxencia máxima o mudar en Santiago de Compostela? En que debería estar dedicados os orzamentos de 2025, señor Verea? Hai unha cuestión que é certa. O orzamento é o instrumento político máis importante para transformar, neste caso, a cidade de Santiago. Que pasa? Que o orzamento non pode quedar únicamente no titular que imos ter hoxe ou que tivemos hai un ano, e despois pois abandonar completamente o traballo sobre o mesmo. O orzamento hai que executalo. Esas partidas que se anuncian e que se aproban teñen que chegar executar o orzamento e que cheguen esas cousas aos veciños. Bueno, pois de todos eses anuncios que fixeron no ano 24,
ningún acabou, ou prácticamente ningún acabou en unha obra completada, nun servicio rematado, bueno, pues nas cuestións para que están feitos os orzamentos. Eso por qué? Esa pregunta que hai que facerse, eso por qué? Bueno, porque falta traballo, falta xestión, falta poñerse a traballar no día a día, que é o que lle interesa aos cidadáns. Cuestións que van máis alá do orzamento, o transporte público, por exemplo. O transporte público, por exemplo. Levamos xa 10 anos de retraso no que é o transporte público. E aquí hai uns culpables. Aquí hai uns culpables que no momento en que cheguen eses autobuses, cando cheguen, terán que pedir perdón. Eses culpables son Compostela Aberta durante 4 anos, Partido Socialista durante 4 anos e agora o BNG camiño xa de 2 anos. Parece que se este ano, o ano que ven, ou dentro de 3 anos, se asina ese novo contrato de autobuses, case estou convencido que nos van a pedir que aplaudamos. Eu digo todo o contrario. Van a chegar con 11, 12, 13 anos de retraso. E cal é a consecuencia? Que Santiago ten hoxe un dos peores transportes públicos de España. Temos uns dos peores transportes públicos de España. Os autobuses que hai hoxe na cidade, as líneas que hai hoxe na cidade, a digitalización que hai hoxe na cidade, que non sabes nin cando vai chegar un autobús, onde te vai, canto vai a tardar. Es que en calquera, por pouco que te movas, daste conta que tenemos un transporte público tercermundista aquí en Santiago. Isto vai máis alá dos orzamentos, porque isto é poñerse a traballar e sacar adiante este contrato. O contrato da auga. O contrato da auga non é simplemente que abramos o grifo e salga auga, e paguemos o recibo, non. O contrato da auga ten asociados moitos millóns de euros de investimentos. Sacar adiante o contrato da auga significa sustituir tuberías por toda a cidade que están reventando cada pouco. Significa facer investimentos naqueles sitios onde non chega correctamente a auga e teñen problemas diarios. Significa levar auga a onde nunca chegou a auga nesta cidade. Eso é o contrato da auga. Sabemos algo? Non sabemos absolutamente nada, que non moveron ningún só papel. E despois, claro, como ben decías, Álvaro, o orzamento é o principal instrumento político para mellorar as cousas. Pero tamén é o principal instrumento político que reflexa cal é o modelo de cidade dun gobernante. Por lo tanto, estes orzamentos non son os nosos orzamentos, son legítimamente os orzamentos de Compostela Aberta, BNG, Partido Socialista, bueno, que se levan turnándose a alcaldía entre eles, sendo socios preferentes entre eles, pois, como digo, prácticamente toda a democracia os últimos 10 anos de xeito máis claro, non? Nos temos outras prioridades. En materia de vivenda estáse falando hoxe de, bueno, pues de facer un control de precios sobre toda a cidade. Todo municipio. Todo declarado, municipio. Ou polo menos esa intención, como ben apunta señor Berea, de solicitar dende Raxoi e a Xunta de Galicia que todo o concello sexa declarado zona tensionada. Zona tensionada. A parte da letra pequena, que só non vai a significar que baixen automáticamente, que baixen as rendas de ninguén, pero a parte deso non é o noso modelo. Eu explico por que non é o noso modelo, porque nos orzamentos teríamos partidas orzamentarias para mellorar a política de vivenda na cidade. Que faríamos? Eu xa anunciei moitas veces. Faríamos ese Banco Público de Vivendas. Banco Público de Vivendas, 100% públicas, que xestionaría directamente o Concello, e aí sí xa poderías poñer os prezos, dedicar estas vivendas a determinados sectores que, bueno, xente nova, familias con fillos, con rendas baixas, xente maior que tamén necesita que se lle bote unha mão. E aí claro que hai que meter investimento público. E claro que debería de constar no orzamento. Eso, que significa? Pois que os propietarios que teñen pisos non se lles obliga a poñer unha determinada renda, pero si tes un instrumento de política de vivenda que axudaría a determinados sectores. Outro exemplo moi claro do noso modelo en canto a vivenda pública. Cando anunciei que eu apostaba na parcela de Xoán 23 por vivenda pública, o que se me dixo por parte do BNG, de Compostela Aberta, do Partido Socialista, eu estaba mentindo, que era un mentiroso, é o que se me dicía directamente. Por qué? Porque tanto Conde Roa como o PP de Ángel Currás ou de Agustín Hernández non apostaban por vivenda pública nesa parcela. Legítimamente entendían pois que noutro lugar era mellor e facer un... Sí. Eu dixen que aí había que facer vivenda pública. A Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, xa anunciou
que na parcela de Xoán 23 vanse construir vivendas colaborativas 100% públicas. Bueno, o orzamento é o mellor xeito de demostrar a política de cada un. Lóxicamente, este non é o noso orzamento, e, bueno, pois a foto que vemos hoxe ten todo sentido porque son os socios entre eles que se apoian. Digo os socialistas que para apoiar precisamente estes orzamentos teñen que existir de unha forma clara medidas sociais. Entendo que a vivenda é unha medida social e demais, e tamén a soidade dos maiores non desexada e demais. Tedes información, o Partido Popular ten información de o que se vai asinar hoxe por parte do grupo de goberno actual? Non temos ninguna información do que van asinar. Supoño que, bueno, unha vez que comuniquen aos medios de comunicación, pois tamén nos chegará. En todo caso, a situación do Partido Socialista, pois eles saberán, non? Porque fixeron a mesma foto ano pasado, pediron unha serie de compromisos, non se cumpliron, dalles igual, e ven o ano que ven e volven a firmar o mismo pensando que nesta ocasión lles van a cumplir, non? Bueno, pode que sexa así, ou entende así, que serán uns orzamentos copia-pega dos anteriores sin cumplir? Non sei se serán corta e pega, o que si temos é unha evidencia. No ano 24 o Partido Socialista apoiou ao BNG a cambio dunha serie de cuestións que están aí e que son públicas. Non se cumpliron. O normal é que chegando o ano seguinte, pois o Partido Socialista dixera, mira, como vostedes me enganaron o ano anterior, porque firmei uns orzamentos para facer determinadas cuestións e non as fixeron, pois este ano ou non firmo ou por aí unhas condicións, non sei se serán as mismas ou outras. O que está claro é que non cumpliron. Con varios avisos de forma pública, todo o Grupo Municipal Socialista reunirse moitísimas veces de cara aos medios de comunicación, polo tanto de cara á ciudadanía, argumentando de que pouco ou nada se cumpliu dos orzamentos. A última fai pouco tempo. Pediron comisións de seguimento, denunciaron, como ben dís, en roldas de prensa e públicamente que non se estaba cumplindo o que prometeron. En 15 días de xaneiro, pois chegan a ese acordo, e claro, bueno, pois cando un o engana unha vez, pois pode ser que sí, pero a segunda xa o problema de un. Pode que se xa unha das últimas fotos de Gonzalo Muiños con cargo dentro do Partido Socialista Municipal? Pois non sei como rematará ese conflicto interno. O que eu creo que está ocorrendo no Partido Socialista é que estas son as consecuencias dunha decisión que, bueno, cando for o día seguinte ás eleccións, había un reparto de maiorías no pleno, onde nos tiñamos 11 concelleiros, o BNG seguimos tendo 11 concelleiros, o BNG ten 6, Partido Socialista ten 6 e Compostela Aberta ten 2. E había dúas posibilidades para o Partido Socialista, que era deixar gobernar a forza maioritaria con moita diferencia, ademais, que isto non é unha cuestión de unha ou dúas décimas, con moita diferencia que ganou as eleccións, que éramos nós, non apoiándonos, senón simplemente cunha abstención ou votándose a eles mesmos, ou tensionar a cidade, dándolle a alcaldía pois a un partido que tiña 6 concelleiros. Esa decisión e a non incorporación ao goberno, que sería o de sentido común, mira, o apoio ao BNG, que ten 6, incorporamos ao goberno, entre todos sumamos 14, bueno, pois aí, lóxicamente, hai unha maioría moi sólida de goberno que, bueno, pois tería forza suficiente para sacar cuestións importantes da cidade adelante. Que decidiron? Darlle o goberno BNG, non entrar no goberno e deixar a cidade nunha situación de indixencia política, e creo, ese é polo menos a miña análise, que a situación interna deteriorada do Partido Socialista é consecuencia desa decisión. E que vai afectar un pouco ao organigrama. Isto penso que xa o falamos hai tempo, pero agora que parece ser que de forma inminente xa os expedientes xa van collendo formas, xa van collendo situacións que van reconfigurar de novo o aspecto municipal. Isto entende así tamén, non? Sí, a ver, que escenarios hai? Hai un escenario acta, non deixando acta, e que poden pasar moitísimos escenarios. Hai varios escenarios, como ben dís, que deixen acta, entren novos compañeiros deles no Partido Socialista. Partido Socialista, creo que xa o Gonzalo Muiños adiantou que ele non ia deixar acta, polo tanto, se expulsado do partido, o que di a norma que ten que pasar ao grupo mixto. Agora ben, terá repercusións no día a día da cidade?
Pois despois da foto de hoxe creo que non, porque non tería moito sentido que por estar no grupo mixto cambiara o seu criterio, se hoxe mismo está asinando con bombo e platillo un acordo co BNG, bueno, pois esa situación de colaboracionismo, esa situación de socio preferente, supoño que a mantera igual estando ou non no grupo mixto, tendo en conta que el dixo que non ia abandonar Acta, que creo que o dixo públicamente en algunha entrevista, se non me equivoco. Outro día, Ramón García, no tempo de información local, da patronal hosteleira e demais, tamén comerciantes, escoitábamos o malestar que teñen pola falta de seguridade en negocios de Santiago de Compostela, do Ensanche, do Casco Vello, tamén dos barrios que se están vendo pois eso, con moitos roubos, con moitos hurtos, intentos frustrados, en fin, un problema de seguridade que moitas veces nega a maior, a propia alcaldesa, pero que estamos vendo que está preocupando moito as pymes, os pequenos comerciantes que chegan pola mañá e que se atopan a fiestra reventada e que faltan os cartos ou enseres. Problema, como ve este tema da seguridade? No, hai unha realidade que non é exclusiva de Santiago, hai un incremento da criminalidade que se está dando en moitísimas cidades, non? En Santiago, bueno, pois os datos din que o conxunto de todos os delitos siguen medrando ano a ano. Isto non se pode negar, non? Creo que o primeiro erro do goberno de BNG e de Compostela Aberta é non darlle importancia a esta cuestión, decir que hai alarmismo, que son cuestións puntuais e que isto pois non existe. E despois hai esta realidade estadística, a realidade obxectiva, que pois é dificilmente discutible, pero despois está a que para nós é máis importante, non? Que é a realidade que palpas na rúa, a realidade do barrio, a realidade pois de escoitar a xente. Podemos poñer o caso de Galeras. O caso de Galeras é que prácticamente 300 metros arrasaron con todos os comercios, excepto 2 ou 3 entraron en todos os comercios. Nalgún, en 2 ocasións, en 48 horas. Isto non pasou nunca. Non pasou nunca. Non se pode decir que isto é unha cuestión puntual. Incluso aínda que as estadísticas dixeran o contrario, isto non pasou nunca. Isto traslada unha sensación de inseguridade de xeito multiplicado, acelerado, masivo, como queiramos decir. Son barrios ademais, Santa Marta, barrios ademais onde hai moitas familias, hai moitos rapaces que están vendo como van pola mañá, levántanse para ir a escola e xa comentan, volveron a entrar, papá, mamá, volveron a entrar, no tal. En Geli eso traslada unha sensación de inseguridade tremenda. Por lo tanto, claro que hai un problema de seguridade que hai que atallar. Bueno, pois estamos ante a presencia de narcopisos, pois o que hai que ser moi contundente cos narcopisos, porque unha vez que se asentan, pois xeran un ambiente de delincuencia, de sensación de impunidade, que hai que ser moi rápidos, moi contundentes en solucionar estas cuestións. E vemos que se están replicando e que o goberno de BNG e de Compostela Aberta pois miran para outro lado, din que non hai ningún problema. E, bueno, pois creo que é un camiño completamente erróneo e completamente contrario ao que nós faríamos se gobernáramos. Nós sempre dixemos que a seguridade sería unha das nosas prioridades. Non esquezamos que rematábamos o ano co homicidio na Praza de Abastos, no mercado de Abastos, tamén unha situación que se abordou tamén o tema da seguridade. Moitas veces que se fala de seguridade en calquera punto, tamén en Santiago de Compostela, se fala de máis presenza policial. Non é que teña a policía parte de culpa de que outros rouben, debería haber máis presenza policial. Como revertimos esta ola de roubos sabendo que entende que existe? Que faría vostede? Bueno, nós xa o dixemos, non? Xa nos gustaría estar gobernando para poder, como digo, ser contundentes con esta cuestión da seguridade. Que faríamos? Que faríamos nós? En primeiro lugar, por suposto, reforzar a presencia policial. Reforzar a presencia policial ali onde pois se está xerando unha situación de deterioro da seguridade. Caso de Galeras, Santa Marta, pois se ten que estar unhas patrullas determinados días constantemente ali, vendo que o que está pasando, pois terán que estar. Segunda cuestión, non menos importante, iluminación. A iluminación traslada, ou mellor dito, a falta de iluminación
traslada a sensación de inseguridade e dá certa liberdade ou impunidade aos que queren cometer este tipo de delitos. Por lo tanto, é importante reforzar a iluminación. Estánse facendo cambios de luminarias que están rebaixando a luminosidade, a luz en determinados puntos da cidade. Eso hai que revertir, hai que darlle a volta completamente. Terceira medida, que tamén poríamos en marcha, poñer as cámaras a gravar. Poñer as cámaras a funcionar e a gravar. É unha tomadura de pelo que nesta cidade as cámaras non estén funcionando. E digo máis, habería que poñer máis cámaras, porque as cámaras son un medio disuasorio para a delincuencia. E dirán algúns, que barbaridade, porque isto pode convertirse nun gran hermano ou pode atacar a intimidade da xente. E non é verdade. Por qué? Porque esas imaxes que se gravan únicamente se pode acceder a elas cando decide un xuiz. Cando hai un delito, non hai 20 funcionarios cotilleando ali todo o que está facendo a cidade. Eso sí sería un delito. Sí. As cámaras están grabando. Cámaras de seguridade, que o segundo me o indica. Queda todo nun disco duro onde non se pode acceder e queda registrado quen accede. Bueno, varias medidas para falar do tema da seguridade que está preocupando e ocupando moitos debates neste medio e noutros medios de comunicación, porque algo, e sobre todo cando afecta, non, ao comercio, cando afecta non de forma aillada. O caso de Geli en Santa Marta en apenas 15 días 3 veces. Bueno, último un intento frustrado, pero a verdade é que se fala, como ben apuntaba dos narcopisos, se fala, que penso que foi La Voz de Galicia que apuntaba que pode estar detrás de todo isto, pois drogodependentes que teñen esa forma de conseguir pois sair adiante no seu día a día. Outro apunto xa, o último para analizar. Outro día estivo por aquí Julio, o presidente da Asociación Asunya de Laraño, para falar dunha problemática que ten que ver con ese punto, ¿no? Con Laraño. Están en contrísima deses paneis que Adif pretende empezar a colocar de forma directa en varios puntos de Laraño, e comentaba aquí que dende a asociación puxéronse en contacto cos 4 grupos que conforman o entramado municipal. Só o Partido Popular, só vostedes responderon e deron un pouco de aliento e de arroupe. É unha situación que afecta a poucos veciños, pero dunha forma moi preocupante. O sea, un muro opaco diante das súas casas. Sí, nos o que fixemos, lóxicamente, ante o que facemos sempre, ante a demanda ou a chamada de calquera asociación ou veciño particular, pois interesarnos polo problema, non? Eu, persoalmente, estuve 2 veces en Laraño por esta cuestión, unha vendo in situ as zonas onde, pois van a colocar ou se están colocando xa estes paneis, e despois tamén unha reunión con moitos dos afectados no propio Centro Sociocultural de Laraño, non? Como decía antes, falando de seguridade, xa me gustaría a min ser alcalde para poder darlle máis arroupo a estes veciños, non? Porque que é o que hai que facer? Que é o que hai que facer? O que eu faría como alcalde? O que lle pido a este goberno que faga? En primeiro lugar, escoitar. Pero unha vez pasada esa fase que non ni sequera cumplen, é buscar unha solución. Pois haberá que insistirlle a delegación do goberno, haberá que insistirlle ás administracións competentes, terá que ser o Concello o primeiro defensor dos intereses dos veciños nesta cidade, non? Porque se os veciños piden amparo en este caso ao BNG e a Compostela Aberta, aos seus gobernantes, que son os gobernantes de todos, e o que atopan é pois indiferencia, este é un problema que tedes aí e a nos interesa, pois por mal camiño vamos, non? Por tanto, eu o que lle pido ao goberno desta cidade é que se poña do lado dos veciños e que defenda unha cuestión que é de sentido común, Simplemente hai que ir ali e ver a situación. E ves que o que van a facer ali é encaixonar a moitos veciños e non vai a mellorar a súa calidade de vida, porque non vai a baixar moito ruido, van a perder luminosidade, que hai xente maior que, todos sabemos o importante que ter esa luz na casa, ter ese contacto co exterior e non vivir, como digo, encaixoados dentro da tua propia vivenda. Pois é un punto que temos que abordar tamén, porque aquí estivo o presidente bastante preocupado, igual que todos os veciños de Laraño, que ven como máis pronto que tarde pode cambiar o seu modo de vida. Están acostumbrados ao paso do tren. O paso do tren non é unha problemática maiúscula para estes veciños, e Adif pois pretende colocar uns paneis antisonoros que poden mermar outras moitísimas calidades de vida e incluso
que moitos veciños estén pensando en deixar de residir neste punto de Compostela. Borja Verea, sei que ten tour, mande saúdos ao compañeiro Ignacio Balboa de Radio, que sei que en uns minutos vai estar por esa emisora de radio tamén. Mandamoslle saúdos ao amigo e compañeiro, que nos vemos moi pronto neste estudio novamente. Pois un saúdo a todos os ointes da Radio Líder. Graciñas. Borja Verea con nós.